Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nací. Observan algún síntoma que lles poña en alerta, pois, por exemplo, hematomas en diferentes grados de curación, nerviosismos evasivas nas consultas, depresións, atrasos na atención prenatal, unha serie de síntomas que están tamén no protocolo e que poñen alerta aos profesionais sanitarios. O que fixemos hoxe foi facer balance desta iniciativa dende que se puso en marcha. E os datos, o que nos din é que, dende que empezou este protocolo, fíxose este cribado de violencia a 1.300 mulleres nos centros de saúde, nos centros de primaria, porque os profesionais que estaban ali pensaron que podía haber algún indicio que motivaba a posta en marcha este protocolo. Estas enquisas, son unha serie de preguntas que fan as mulleres, permitiron detectar 32 mulleres en situación de risco, de 1.300 sospeitas, 32 deteccións de risco certo. Por lo tanto, o que fan os profesionais cando fan estas deteccións é informar a pacientes sobre os seus dereitos, asesoralas sobre os pasos a seguir, emitir un parte de lesións no caso de ser preciso, ese parte se remite tamén aos xulgados, e tamén avisar aos pediatras se hai fillos e, por suposto, resistar a situación no historial clínico. Por tanto, o que fixemos foi avaliar as cifras dende a posta en marcha deste protocolo. Cambio de asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo e dentro dos accións das axudas que convoca a Xunta de Galicia para seguir promocionando os nichos, sobre todo os nichos de novo turismo que poden ter máis potencial nestes momentos. Hoxe dedicamos a atención ao todo o que ten que ver co sector vitivinícola e as súas posibilidades dende o punto de vista do enoturismo. E hoxe o que fixemos foi lanzar unha liña de axudas para que os establecementos turísticos e as adegas das rutas do viño de Galicia, que estén integradas nas rutas do viño de Galicia, teñan como atractivo máis o fomento da mobilidade sostible e da posibilidade de facer rutas nos lugares onde se ubican estas adegas e estes establecamentos de turismo relacionados coas adegas con medios de transporte sostible. Son 4 millóns de euros para 5 liñas distintas, baseadas, sobre todo, nos desplazamentos en bicicletas eléctricas, que, ademais, é unha modalidade que xa se impuso moito noutras zonas que nos levan bastante ventaxa o que ten que ver con enoturismo e turismo sostible. Serían 1,6 millóns para instalar estacións de reparación e puntos de recarga para estes vehículos, 920.000 para mercar estes vehículos eléctricos e poñelos en sistema de préstamo, algo máis de 500.000 euros para a sinalización e información e promoción deste tipo de experiencias turísticas e establecemento de rutas e de itinerarios nos territorios con este medio de transporte. Outro medio millón para implantar toda a tecnoloxía necesaria para a xestión das bicicletas e a promoción digital deste sistema e 400.000 para os acondicionamentos que sexan necesarios sin facer impactos na paisaxe para instalar os puntos e as estacións de recarga. Varios acordos que van por anticipado de gastos relacionados coas axudas da Consellería de Cultura. O primeira é unha liña de axudas para apoiar a música ao vivo nas salas
privadas que existen en Galicia. Son 400.000 euros para os anos 26 e 27. A novidade principal é que a petición do sector as axudas non van ser para as propias salas, senón para as empresas que organizan os ciclos de concertos. Isto lle facilita moito, antes as contratacións tiñan que facerse dende as salas e era máis complicado. Por lo tanto, serán para as empresas que organizan os ciclos de concertos, é dicir, promotoras, managers, organizadores de eventos, que poderán recibir ata un máximo de 50.000 euros por ciclo de concertos que organicen as salas privadas en Galicia. Outra axuda da Consellería de Cultura agora é para o sector audiovisual, casi 500.000 euros, 485.000, para apoiar a produción de novas obras e organizar festivais profesionais de audiovisual en Galicia. 310.000 euros no ano que ven para garantir un circuito galego estable de festivais audiovisuais. Deben ser certames cunha duración mínima de 4 xornadas, 20 proxeccións que leven 3 edicións celebradas e outros 176.000, ata chegar esos casi 500.000, para apoiar o desenvolvemento de 11 novas curtas ou longametraxes de directores noveis que fagan as súas producións, a súa versión original sexa en galego. Último acordo relacionado coa Consellería de Cultura, proposto pola Consellería de Cultura en liñas de axudas, hoxe aprobamos investir 870.000 euros para impulsar espectáculos de teatro, danza, maxia e circo en Galicia. Son 4 liñas de axuda, unha para proxectos de compañías que xa leven moito tempo en activo, 10 anos como mínimo, outra para empresas de nova creación que queran empezar a facer este tipo de actividades, xa outra liña de axudas directamente dirixidas ás producións que fagan estas empresas, é dicir, as dúas primeiras liñas de axuda para impulsar a creación ou para premiar a continuidade, despois outra liña de axudas para xa os espectáculos que se fagan, a propia produción, e unha liña específica para montaxes de danza que se incorporan a este tipo de axudas. Cambio de acordo. Proposta da Consellería de Emprego nas súas competencias de comercio, hoxe aprobamos a posta en marcha dun novo proxecto chamado Prato de Mercado para potenciar as prazas de abastos da man de recoñecidos chefs galegos, cociñeros e cociñeiras. O objetivo é converter os mercados, as prazas de abastos, nos millores escaparates do produto fresco de proximidade que se vende nestas prazas, e que mellor que facelo a través dos chefs. O proxecto Prato de Mercado vai consistir, empeza mañá mesmo, nun gran acto na Praza de Abastos de Santiago, no que van a acudir máis de 40 cociñeiros ou responsables municipais dos concellos onde están as prazas de abastos, e despois irá espallando por toda a xeografía 70 actividades polas 95 prazas de abasto que existen en Galicia. Outro acordo relacionado co sector primario da Consellería de Medio Rural. Hoxe aprobamos as axudas, 3,2 millóns de euros, para impulsar a promoción dos produtos agroalimentarios galegos que estean amparados baixo algún selo de calidade. Por lo tanto, van dirixidas aos produtores das denominacións de orixe, indicacións geográficas protegidas ou artesanía alimentaria, e serán para campañas de promoción, para que asistan a feiras profesionais, para a organización de visitas escolares aos centros de produción ou tamén para facer estudios de mercado especialmente dirixidos á internacionalización. Sigo no sector primario. Hoxe coñecimos, unha vez pechado xa e esgotado todo o crédito, o balance definitivo da medida que impulsamos de xeito novedoso este ano para promocionar o consumo de peixe, o coñecido como bono peixe. Recordarán que foron 2,5 millóns de euros en vales descontos para, con esa intención de impulsar o consumo de peixe en Galicia e intentar aminorar o descenso evidente que se está producindo en Galicia e no resto de España. Esta medida novedosa permitiu, a datos pechados os datos teñen o balance a súa disposición, pero algúns datos salientables. Aumentou un 13% as vendas comparado coa media dos últimos anos, e foron movilizados 11 millóns de euros en compras. Estes 2,5 millóns de euros sirveron para multiplicar por máis de 4 ao investimento 11 millóns en compras en 750 establecementos adheridos. Foron un total de 146.000 consumidores os que descargaron o bono peixe, e o gasto medio por bono
foi de casi 18 euros, é dicir, había un máximo de 50, pero como se pediron moitos bonos, cando se esgotou a cantidade de 2,5 millóns de euros, o gasto medio era de casi 18 euros. Foron máis de 500.000 operacións, 146.000 consumidores, é dicir, hubo consumidores que fixeron varias compras. Algo máis da metade dos descontos de utilización do bono peixe foi en supermercados, o 52%, e por provincias, a Coruña e Pontevedra concentraron unha parte importante, casi 80%, das operacións realizadas co bono peixe e especialmente destacan as cidades de Vigo e de Pontevedra. Perfil do consumidor, casi a mitade dos consumidores que utilizaron o bono peixe foron mulleres de entre 40 e 65 anos, casi cun 50% das utilizacións do bono peixe. Outro acordo, a proposta tamén da Consellería do Medio Rural, seguimos en sector primario, foi o que nos leva a destinar 7 millóns de euros no ano que ven para todos os programas de sanidade e produción animal, ou sanidade dirixida, sanidade veterinaria dirixida a produción animal para garantir a boa saúde do gando galego, sempre importante, especialmente nestes tempos onde vemos enfermedades que amenazan moi seriamente a nosa cabaña gandeira. Este acordo faise especialmente oportunos, 7 millóns de euros para toma de mostras, análisis periódicos, para evitar enfermedades como a tuberculose ou a brucelose. En algún momento foron enfermedades certamente complicadas e de enorme impacto, tamén para intentar previr outras novas enfermedades, campañas de vixilancia de certas patoloxías, aquelas que vexamos máis preocupantes ou con máis impacto, tamén para todos os labores de desinfección dos vehículos que hai que facer cando os veterinarios da Xunta de Galicia trasladan animais enfermos, que hai que facer un transporte moi especial con medidas de desinfección moi estrictas para previr os contagios. Bueno, todo eso supón 7 millóns de euros que investiremos no ano 2026. Cambio de Consellería do Emprego, hoxe demoslle luz verde a destinar casi 20 millóns de euros, 19,7, a un programa de incentivos para facilitar a contratación de, calculamos, no menos de 2.500 persoas desempregadas, contratación indefinida, en todos os casos, durante o ano 2026. Vai dirixido aos colectivos con máis problemas de empregabilidade, especialmente mozos maiores de 52 anos, vítimas de violencia machista, emigrantes retornados. Isto siguen sendo colectivos diana, colectivos preferentes, pero engadimos, ademais, aquelas persoas que estiveran acollidos a algún tipo de curso formativo por parte da Xunta de Galicia e agora, se son contratadas de xeito indefinido, quen os contrate terá de xeito preferente estes incentivos. E tamén faremos un aumento do que se pode percibir. O que se pode percibir vai entre os 6.000 e os 17.000 euros, dependendo dos contratos e dos colectivos, pero incrementaríamos tamén, estaría na franxa alta, si quen se contrata algunhas das persoas que estudiaron en Galicia gracias a ese programa que temos cos tres universidades, as becas BEME, para facilitar a presencia aquí de titulados universitarios con orixe galega para facer eses mestrados e logo son contratados, terían tamén un incentivo especial, unha cantidade máis importante dentro destes incentivos, que xa digo son casi 20 millóns, 19,7 millóns de euros para o ano 2026, 2.500 persoas que esperamos acaden un contrato indefinido con esas novedades, con esos incentivos que les acabo de decir a maiores, xente que fixera cursos na Xunta de Galicia ou persoas que se acolleran, fixeran un mestrado universitario a través do sistema de becas BEME. Paso a infraestructuras, dous acordos en materia de infraestructuras, un seguindo co plan de sendas da Xunta de Galicia, 70 millóns de euros para ter construídos 120 novos kilómetros entre ano que ven e o seguinte. Hoxe acordamos destinar 870.000 dentro deste plan de sendas para construir unha nova senda pionil no concello de Arteixo para comunicar o centro de Arteixo coa parroquia de Lañás. 1 kilómetro de longitude e a previsión de iniciar as obras no ano 2026 durarán 6 meses. Outro acordo en materia de infraestructuras importante, aparte das contratacións periódicas que a Xunta de Galicia ten para manter en bo estado
A rede de estradas autonómicas, máis de 5.000 kilómetros. Temos, contratos periódicos, pero, ademais, que é o obxecto deste acordo, contratos específicos para facer obras concretas máis alá da conservación de toda a longitude do trazado que facemos cos contratos periódicos que sacamos para 2 ou 3 anos. Estas serían, en total, son 72 millóns de euros o que destinamos á conservación, a maior parte neses contratos periódicos que visían toda a rede en xeral, e despois irían tamén contratos específicos, como os que son obxecto do acordo de OSE, 10,6 millóns de euros para actuar concretamente en estradas identificadas que necesitan unha actuación especial, aparte dos labores normais de mantemento, na rede autonómica. Son 19 estradas que afectan a 30 concellos galegos que teñen estes 10,6 millóns de euros para facer actuacións específicas de mantemento, que sobre todo son bacheos e repintados que van máis alá dun mantemento normal, renovar o firme, restaurar danos que se poderan ter producido por circunstancias meteorolóxicas, por algún accidente, mellorar as sinalizacións. Por faceres un desglose destes 10,6 millóns de euros, 3,4 van a estradas da provincia da Coruña, 2,6 de Lugo, 2,3 en Ourense e 2,1 en vías de Pontevedra. Insisto, isto se engade os contratos periódicos de mantemento que facemos na totalidade dos 5.000 kilómetros de estradas autonómicas. Outro acordo da Consellería de Infraestructuras e Vivenda, pero agora nas súas competencias de vivenda seguimos, como facemos prácticamente todos os concellos, avanzando nese obxectivo de duplicar o parque público e favorecer tamén a colaboración público-privada para chegar a máis de 20.000 vivendas por ese sistema. Por lo tanto, hoxe seguimos nesta liña e acordamos iniciar os trámites para facer unha nova declaración de proxecto de interese autonómico, PIA, que permite agilizar moito todos os trámites relativos á preparación do chan para facer nelas vivendas. Este PIA vai afectar ao Concello de Porriño. Queremos construir 300 vivendas, das cales 240, o 80%, teñen que ter a calificación de vivenda protexida. O terreo sobre o que se vai declarar o PIA son 43.000 metros cuadrados na contorna da rúa Fernández Areal. En Porriño, gracias a esta declaración, agilizarase todo sensiblemente para poder construir estas 240 novas vivendas con réximen de protección. Cambio a Consellería de Educación, na súa faceta de responsable tamén do I+D+I vinculado ao ámbito universitario, hoxe avaliamos un informe que presentou a Consellería sobre o apoio á rede de CIGUS, que son os 10 centros de investigación universitaria de excelencia que temos en Galicia e que é un magnífico exemplo do apoio de funcionamento da puxanza do I+D+I galego, o I+G+I, como nos gusta chamalo. Este informe o que di é que a rede CIGUS logrou captar máis de 221 millóns de euros en proxectos de investigación dende que existe esta rede CIGUS. Antes existían a maioría dos centros, pero non estaban traballando en rede. Agora se o fan dende o ano 2020 e captaron, desde ese momento, 221 millóns de euros. É dicir, por cada euro investido hai un retorno de 3 euros para Galicia. Digo porque como digo, se captaron 221 millóns de euros e o apoio da Xunta de Galicia, os 10 centros da rede CIGUS, foi de 68 millóns de euros. É dicir, estes centros multiplican por 3 o apoio público que reciben. Son 1.700 investigadores, dos que case o 90% traballan con contratos que financia a Xunta de Galicia. Hai máis de 425 grupos de investigación, dende que se crearon moitas spin-off, pero hai 38 ahora mismo que están activas e que captan e que serviron, ademais, para facer esa transferencia de coñecemento, e un dos últimos fitos, por exemplo, que lograron captar un proxecto europeo de 11 millóns de euros que permitirá contratar a 40 profesionais postdoctorais. Por tanto, a rede de CIGUS demostra a súa eficacia e traballando máis en sistema moitísimo máis e que agardamos que, ademais, que estes investigadores que están traballando, máis de 1.600, sexan os primeiros beneficiados das aportacións que poidan vir a partir do ano que ven cando se poña en funcionamento a
a nova Fundación Galtea, da que lle dimos coñecemento en varios dos consellos celebrados últimamente. Antepenúltimo acordo, a proposta da Consellería de Facenda, aínda que un acordo que prácticamente afecta a todas as consellerías, pero como a Axencia Galega das Tecnoloxías, Anteg, está residenciada aí, pois foi a que presentou para a aprobación do Consello do Programa Galego de Inteligencia Artificial, que terá vixencia dende o ano que ven ata o ano 2028, é dicir, 3 anos, e que é a folla de ruta para avanzar moito e intentar xeralizar o uso da inteligencia artificial na Administración galega e tamén nas empresas no que se poida no día a día dos galegos. Son 54 millóns de euros. O principal obxectivo, empeza pola propia Xunta de Galicia, que é ampliar os servicios públicos que a Xunta ten internamente, pero tamén os que ofrece a cidadanía, en nos que a inteligencia artificial pode supoñer unha mellora moi importante, un plan moi amplio, un investimento cuantioso, por darlles exemplo de algúns das medidas, obxectivos que queremos cumplir. Pois, por exemplo, usar a inteligencia artificial para avaliar datos en tempo real, datos meteorolóxicos, datos morfolóxicos sobre o terreo, para poder anticipar riscos e coordinar mellor os servicios de emerxencia, tanto na faceta preventiva como de intervención, cando se produce algún tipo de suceso que así o demande. Tamén vais incorporar a todos os procesos de diagnóstico da sanidade pública. Teñen un labor fundamental, xa o está tendo, para complementar o labor médico a hora de facer diagnósticos. Tamén ten que ser unha plataforma cada vez máis potente para almacenar, analizar e xestionar todos os datos que vai recopilando a Administración autonómica nas súas diferentes facetas de actuación. Tamén daremos, decía que queremos trasladalo ás empresas, dentro destes cartos hai máis de 4 millóns de euros, casi 5, para que seguir axudando as empresas galegas, sobre todo as PEMES, a que incorporen a inteligencia artificial no seu funcionamento diario, e tamén haberá achegas para os grupos de investigación, moitos deles na rede CIGUS, que decidan centrar os seus proxectos no eido da inteligencia artificial. Paso a acordos da Consellería de Sanidade. Un deles ten que ver coa aposta que fixemos hai tempo por todo o que ten que ver coa medicina xenómica, onde temos magníficos profesionais de referencia mundial traballando na sanidade pública en Galicia. A medicina xenómica o que intenta é previr o risco de sufrir patoloxías hereditarias, oncolóxicas, as chamadas enfermedades raras. O que se busca non só o tratamento, senón, sobre todo, que o que se centra o obxecto deste acordo en todas as labores de prevención que permitan anticipar que se vai sufrir esta enfermidade, por lo tanto, poder empezar os tratamentos ou poder evitalo cando iso é posible. O que fixemos hoxe foi incrementar un 14% a partida que xa destina a Xunta de Galicia para impulsar a medicina xenómica. Por lo tanto, chegamos aos 13,5 millóns de euros para os vindeiros 2 anos investidos na Xunta de Galicia en medicina xenómica. Facémolo a través dun convenio de colaboración coa Fundación Galega de Medicina Xenómica, referencia, dende logo, a nivel europeo en algúns aspectos do seu traballo tamén mundial, e imos destinar este aumento a aumentar e incrementar as probas e análisis xenéticas que se realizan na sanidade pública. Queremos chegar a máis de 40.000 probas xenéticas realizadas no ano 2026 e, ademais, seguir mantendo unha serie de programas que están dando un magnífico froito e teñen que darlo, ademais, no futuro. Un deles o proxecto Xenoma Galicia, que quere avaliar o ADN de 400.000 galegos e galegas, xa se están tomando moitas probas, dende hai case un ano, e poder adiantarse no diagnóstico a posibles enfermedades hereditarias, e tamén o programa Medicina Personalizada 5P para ofrecer tratamentos máis individualizados e máis eficaces, polo tanto, a pacientes, sobre todo, de enfermedades raras. Hai outro acordo de sanidade, antes de darlle paso á conselleira para que explique o último acordo adoptado no Consello. Este ten que ver un balance das obras que está acometendo a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Sanidade, nos edificios destinados á atención primaria en Galicia. Fixose un esforzo moi importante, temos lo repetido moitas veces, dende o ano 2009, a Xunta destinou 163 millóns de euros para construir ou reformar 138 centros de saúde en Galicia.
52 novos centros se puxeron en marcha dende ese ano, 140 millóns de euros investidos, e melloramos as instalacións de 86 centros de atención primaria, dos cales 60 eran titularidade municipal, solo 26 eran da Xunta de Galicia, isto destinamos casi 22 millóns de euros. Queremos seguir por este camiño e o informe que vimos hoxe, informe e acordo, ademais, porque habilita as partidas xa por anticipado de gasto para as execucións do ano que ven. Durante o ano 2026 mobilízanse 60 millóns de euros para empezar a construción ou atender as anualidades dos centros que xa empezaron a súa construción no ano anterior. Estou falando, o ano que ven empezarán a construción dos centros de saúde dos concellos de Muíños e Boborás, na provincia de Ourense, van supoñer 3 millóns de euros cada un. Imos continuar coas obras de execución xa iniciadas do centro de saúde, novo centro de saúde en Vilagarcía de Arousa, 17,8 millóns de euros en total, os cales haberá unha partida importante que se executará o ano que ven, o da Milagrosa en Lugo, 3 millóns, ou o centro de saúde da Rúa. E avanzaremos nos trámites, se é posible xa iniciar as obras o ano que ven, para os centros de saúde nos concellos de Barro, Noia, Meis, Teo, Mos e Pontereas. E, bueno, tamén fixemos un balance neste informe das grandes obras que se estaban acometendo e que xa están prácticamente rematadas. O CIS Olimpia Valencia en Vigo xa está rematado, vai recibir os primeiros pacientes no primeiro trimestre do ano 2026, unha vez rematadas as obras, antes de que acabe este ano. No primeiro trimestre de 2026 tamén estarán operativos funcionando, atendendo pacientes do Centro de Saúde de Conso aquí en Santiago e Moaña, en Pontevedra, e o Centro de Abegondo, por exemplo, que todavía está en obras, pero quedanlle poucos meses para rematarse. A previsión é que na segunda metade do ano que ven tamén entre en funcionamento. E último acordo, explicará máis polo medio a conselleira, ten que ver con un tema fundamental para Galicia, que obriga a non deixar pasar todas as oportunidades que ofrece neste momento. A Xunta de Galicia realizou un estudo, xunto con a Universidade de Santiago, encargou a Universidade de Santiago, para avaliar, con encargo de avaliar, a riqueza mineira que existe en Galicia. Foi un estudio moi exhaustivo, complexo, recolléronse máis de 43.000 mostras xeoquímicas en 127 zonas de Galicia e elaborouse un estudio que dá lugar a un informe que do que respecto do cal queremos dar conta agora neste Consello. Conoceu o Consello, queremos dar conta a través dos medios de comunicación. Ten cifras moi interesantes. A primeira é que este estudio revela que o valor mineiro en Galicia pode chegar aos 45.000 millóns de euros, porque a nosa comunidade de Galicia resistra unha das concentracións máis significativas, máis numerosas, máis valiosas de minerais críticos en todo o continente europeo e, dende logo, na parte occidental. Este estudio demostra que hai 18 en que en Galicia existen e poden ser explotados 18 dos 34 minerais identificados como críticos pola Unión Europea. É dicir, máis da metade desa identificación que fixe a Unión Europea, eses minerais existen en Galicia. Hai 5 corredores, 5 zonas, con alta presencia destes minerais, que serían Santiago Touro Lalín, a primeira, a zona de Cabo Ortegal e Moeche a segunda, a zona de Penouta Forcarei a terceira, Sanfín, Santa Comba a cuarta e Vigo, Tui, Porriño a quinta zona. Son, insisto, materiais moi demandados, moi utilizados e moitos máis o serán no futuro, pois en sectores punteiros, a automoción, a tecnoloxía digital, todo o que ten que ver co desenvolvemento de hidróxeno verde ou no sector da defensa. Por lo tanto, é unha oportunidade para Galicia que, por suposto, ten que ser executada con todas as prevencións, con todos os estudios e con todos os rigores necesarios para garantizar que sexa unha explotación sustentable e que permita a Galicia aproveitar estas enormes oportunidades. Pero para darlles máis detalles, dou a palabra á conselleira. Moi ben, pois, bo día, grazas, presidente. Bueno, como saben, o Goberno galego está absolutamente comprometido co uso sostible dos recursos naturais e a base de nosa estrategia é esa Lei de Recursos Naturais que entrou en vigor no ano 2024
Esta estrategia está alineada coa situación ou a tendencia actual da economía, unha economía descarbonizada e digitalizada, o cal fai que estes materiais críticos aos que se refería o presidente teñan a condición agora mesmo de recursos estratégicos de extraordinaria importancia para a economía de calquera territorio e tamén para a seguridade e a tecnoloxía das nacións desenvolvidas. Este informe, que efectivamente encargamos á Universidade de Santiago, sitúase nun contexto que xa a situación que ten agora mesmo o desenvolvemento mineiro na nosa comunidade autónoma. Somos unha rexión de excepcional potencial xeolóxico. Xa actualmente estamos producindo un 9,5% do total da actividade mineira de todo o Estado. Somos a segunda comunidade autónoma en datos de emprego mineiro. Somos líderes en produción de pedra natural e tamén en establecementos balnearios activos. E contamos con máis dun 20% de emprego femenino en minería que ademais está ascendendo. Dentro deste contexto, hai que situar o que sinalaba. A Unión Europea, no marco da súa autonomía estratégica, identifica esas 34 materias primas críticas, as que mencionaba o presidente, cuxo suministro seguro resulta fundamental para sectores industriais clave, como poden ser as enerxías renovables, a mobilidade eléctrica, aplicacións aeroespaciais, defensa, tecnoloxías digitais, etc. E para o crecemento do sector resulta imprescindible un compromiso estratégico entre as administracións e as propias empresas privadas que van desenvolver estes proxectos. Polo tanto, é fundamental coordinar, ter esa colaboración público-privada onde as distintas administracións, neste caso a Xunta de Galicia, vayan pouco a pouco, logo explicarei un pouco máis, priorizando os concursos mineiros que se licitan e, por outra banda, promovendo tamén e solicitando as empresas privadas que procedan a solicitar eses permisos de investigación que son os que darán lugar despois ás concesións de explotacións. Os principais datos deste informe, dentro deste contexto, os sinalaba o presidente. O informe se presenta combinando unha serie de análises baseados na avaliación detallada de 42.847 mostras xeoquímicas rexionais que foron tomadas polo Instituto Geológico e Minero de España e a caracterización específica desas 127 zonas prospectivas prioritarias. E aí é onde se demostra, con esta análise, que Galicia alberga un 53% dos recursos primarios significativos, é dicir, 18 desas 34 materias primas críticas calificadas pola UE. A avaliación económica pode chegar ata os 45.000 millóns de euros, se cifra por parte da Universidade entre 25.000 e 45.000 millóns de euros, distribuídos entre diferentes tipos de depósitos e de elementos críticos. E se establecen eses 5 corredores que sinalaba o presidente e que vou detallar moi brevemente. O corredor Santiago-Touro-Lalín, que é rico en cobre, cobalto, zinc, galio, xermanio e indio. É o corredor de metais tecnolóxicos por excelencia, esténdese por unha longitude de 80 kilómetros, unha anchura de 15 kilómetros e abarca un área total de 1.200 kilómetros cuadrados. Alberga o maior depósito de cobre de Galicia, que é Touro, e presenta mineralizacións de cobalto clave para as baterías. O valor estratégico que ten este corredor radica fundamentalmente que é unha rexión crítica para a tecnoloxía digital, electrificación e enerxías renovables. O segundo corredor, que é o do Cabo Ortegal-Moeche, ten elementos como cromo e elementos do grupo do platino. É o corredor máis singular de Galicia, ten unha longitude de 25 kilómetros e se estende por un área de 200 kilómetros cuadrados. O seu valor estratégico radica en que estes elementos son insustituibles en catalizadores, hidróxeno verde, automoción e electrónica. E se considera como o corredor máis exótico ou único de toda a comunidade. O terceiro corredor é o corredor Penouta-Forcadell. É o corredor estrela para a industria tecnolóxica e o único que ten produción activa de tantalio en Europa. En concreto, os minerais máis existentes neste corredor son o tantalio, o niobio, o litio de estaño. Esténdese durante unha longitude de 35 kilómetros con un área de 420 kilómetros cuadrados. Neste corredor é onde está Penouta, que saben que é unha mina coñecida, cun valor estratégico en xeral do corredor para a microelectrónica, o almacenamento enerxético e tamén as superaleacións.
O cuarto corredor é o corredor de Sants Fins-Santa Comba, os minerais wolframio, estaño e bismuto, e a denominada cintura de wolframio galega, activa desde fai máis dun século, vital durante a Segunda Guerra Mundial, cunha longitude de 45 km e un área de 810 km cuadrados, reúne dous dos xacementos de wolframio máis grandes de España. O seu valor estratégico radica en que o wolframio é esencial en aliases de alta dureza, ferramentas industriais, defensa e electrónica de potencia. E o quinto corredor, que é o corredor das terras raras, é o corredor Vigo, Tui Porriño. É onde os complexos alcalinos concentran o maior potencial de terras raras na comunidade autónoma, esténdese por 60 km e en total a área ocupa 1.200 km cuadrados. Está asociado a imáns permanentes, motores eléctricos, turbinas eólicas, láseres e electrónica. O seu valor estratégico radica en que é un corredor clave para a transición enerxética, imprescindible para fabricar motores de vehículos eléctricos, aerogeneradores, células fotovoltaicas e tecnoloxía militar. Bueno, no ámbito destes corredores hai diversas explotacións en diferentes situacións administrativas. Hai explotacións que están xa actualmente activas, como pode ser, por exemplo, a de magnesitas de Rubián no Incio, en Lugo, ou a mina de San Juan de wolframio na Gudiña, Ourense. Hai outras antiguas explotacións, como poden ser as minas de Santa Eufemia en Folgoso do Courel, a de San Fins en Lousame ou a mina de Touro na Coruña, pero hai algúns proxectos que se pretenden reactivar e que están en distintas fases de tramitación. Bueno, pois algunhas das mencionadas, a propia mina de Touro, a mina de Penouta en Viana do Bolo ou o coñecido como o complexo para litio Alberta, que é a concesión de explotación da mina de Doade que está actualmente en tramitación. Ben, indo ao detalle das materias primas críticas, esas son os 34 materiais críticos que foron calificados pola Unión Europea. E dentro deste, na segunda diapositiva, se pode ver cales son as 18 que en Galicia contan con potencial significativo. O relevante desta clasificación que fai a Universidade, ademais de, por suposto, distinguir esas 18 materias primas críticas en Galicia, é a xerarquización clara que fai das materias primas e que nos vai permitir dun xeito obxectivo ir pouco a pouco encamiñando a estrategia mineira dentro da comunidade. Os criterios que se empregaron por parte da Universidade para facer esta clasificación parten da abundancia dos recursos, a calidade das concentracións, a madurez tecnolóxica, a demanda que ten o mercado, a importancia estratégica europea, a viabilidade de desenvolvemento a curto ou medio plazo e as sinerxias coas infraestructuras existentes. Desta maneira, con todos estes elementos, se fixo unha ponderación onde pesa un 30% os factores de carácter estratégico, como pode ser a autonomía europea, e un 25% os factores económicos e tamén os factores xeolóxicos e un 20% os factores técnicos. E así se chega aos 5 primeiros elementos que representan as oportunidades de maior impacto estratégico e viabilidade económica e que concentran o 75% dese valor económico total estimado do que falábamos. En concreto, a posición de liderado do tantalio niobio reflite a vantaxe competitiva única de Galicia como único produtor europeo. As terras raras e o litio representan as maiores oportunidades de crecemento futuro e o wolframio, así como o sistema de cobre-cobalto, proporcionan bases moi sólidas para o desenvolvemento de capacidades industriais complementarias. Os elementos que se atoman nas posicións intermedias, que van do 7 ao 10, ofrecen oportunidades de diversificación que poden desenvolverse en paralelo cos elementos prioritarios, considerando a Universidade que se poden aproveitar aquí economías de escala e sinerxias operacionais. E os últimos elementos que están en posicións inferiores, do 11 ao 14, son aqueles que exixen xa avaliacións adicionais de desenvolvementos tecnolóxicos antes de considerar investimentos significativos. Ben, tendo en conta todo isto, pois temos que trazar a estrategia de como seguir tramitando as distintas concesións. Previamente saben que hai que tramitar os concursos para os permisos de investigación. É importante coñecer que a tramitación é distinta segundo que exista nunha determinada ou nun determinado ámbito, nunha determinada zona, un dereito mineiro caducado ou non.
E no caso de onde non existise un dereito mineiro previo, en calquera momento se pode solicitar ese permiso de investigación polas empresas promotoras e de resultar a existencia do mineral se podrá tramitar xa a concesión mineira e o correspondente proxecto. Pero no caso onde existise un dereito mineiro previo que xa está caducado, é imprescindible que a Administración saque eses concursos de dereitos de investigación. Polo tanto, de aí a relevancia do que iniciamos neste mesmo 2025 e que continuará no ano 2026 para poder deixar os terreos como francos e rexistrables e ser solicitados por calquera promotor que teña interese en explotar o mineral de que se trate. Por iso, nas novas convocatorias para comenzos do ano 2026, tendo en conta os resultados deste informe, combinaremos, por unha banda, dereitos mineiros caducados que xa pertencen netamente ao grupo de sustancias primas críticas, como pode ser o litio ou o wolframio. En segundo lugar, dereitos mineiros caducados sobre os que se valorará nas bases de convocatoria que se investiguen materias primas críticas aparelladas a sustancias máis clásicas. E un terceiro grupo que serán outros dereitos sobre os que non exista interese, pero que permitan realizar unha labor de ordenación mineira para pouco a pouco ir rexistrando as zonas como francas. Ben, como conclusión, polo tanto, Galicia o que ven a sinalar este informe que posúe un potencial moi importante para estes elementos críticos polos seus factores xeolóxicos únicos e tamén polo contexto xeopolítico favorable. Isto supón, polo tanto, unha oportunidade sen precedentes para a comunidade autónoma, tendo concentracións das máis significativas de elementos críticos en Europa e Occidental. Como vantaxes competitivas, moi resumidamente o informe sinala que os 5 corredores identificados ofrecen oportunidades de desenvolvemento integrado que permiten aproveitar esas economías de escala, a proximidade aos mercados europeos de alta tecnoloxía que reduce os custes logísticos, a presencia das infraestructuras portuarias da Coruña, Vigo e Ferrol que proporciona acceso directo a mercados globais e a presencia tamén de institucións académicas e centros de investigación especializados. Desafíos importantes para que esta estrategia chegue a bo porto, desafíos técnicos, que a complexidade mineralóxica de algúns depósitos e a necesidade de tecnoloxías de procesamento moi especializadas, desafíos ambientais, os mencionaba o presidente, é necesario estar os máis altos estándares de sustentabilidade prescritos polas legislacións e que se minimice o impacto ecolóxico e se maximice o beneficio social. Desafíos regulatorios para coordinar os diferentes niveis regulatorios das distintas administracións. Como oportunidades, sinala o informe a creación de clústeres industriais especializados, pero, sobre todo, importantísimo articular as capacidades de desenvolvemento en Galicia. É necesario establecer cadenas de valor completas que supongan ou vayan dende a extracción ata a fabricación dos produtos finais de alta tecnoloxía, incidindo, polo tanto, nos procesos de refino que permitan obter o produto final en Galicia. E nada máis o informe demostra, sin dúbida, que Galicia ten un potencial en elementos críticos extraordinariamente rico e, polo tanto, creemos como Goberno que é unha responsabilidade o impulsar esta estrategia mineira. E, como estamos dicindo respecto de toda a estrategia industrial da comunidade, é fundamental que estemos a Administración, as empresas e a cidadanía. Polo tanto, é clave que, dende os 3 puntos de vista, todos estemos remando a favor do progreso e dunhas capacidades que moitas economías avanzadas querrían ter. Polo tanto, creemos que é un desenvolvemento que temos que, sen dúbida, impulsar. Moitas grazas. Moi boas, conselleira. Sobre esta cuestión, un par de dúbidas. A primeira, e tendo en conta que DOADE foi declarada estratégica pola Unión Europea, precisamente por todo isto que nos comentabas, hai algún tipo de comunicación entre a Xunta e a Comisión Europea ou algún tipo de departamento en Bruselas que fale sobre este potencial ou se está tendo algún tipo de comunicación neste sentido? E a segunda, no ámbito dos retos, non sei se hai algún xeito no que a Xunta ten planteado facer frente ao confrontamento social que puidera xurdir da reactivación dos proxectos mineiros, tendo en conta a situación que se está vivindo agora, a mina de Touro ten a plataforma a favor e en contra. Entonces, un pouquiño
neste contexto actual é unha cuestión bastante relevante, se tedes algunha valoración ao respecto. Graciñas. Gracias. Bueno, pois sí, coa Comisión Europea temos reunións, de feito, na última que tivemos con distintos directores xerais dentro de varias das áreas que afectan os proxectos mineiros. Presentouse, ademais da Estrategia de Seguridade e Defensa, tamén a Estrategia Mineira que está seguindo a Comunidade Autónoma e, por suposto, que temos constante contacto, porque ademais creemos que así ten que ser, non? É un exemplo esta mina. En canto a retos, bueno, é fundamental, de feito, pois todo o tempo, e acabo de mencionar, que para que saia adiante de maneira exitosa a estrategia é imprescindible que a cidadanía entenda a estrategia que se está levando a cabo. Por eso a Lei de Recursos Naturais e por eso a importancia de que estes proxectos, que todos os novos proxectos xa están incluídos dentro do ámbito da aplicación desta lei, teñen que redundar parte da riqueza producida no territorio onde se asentan. Isto quere dicir que, de algún xeito, as zonas onde están instaladas as futuras minas teñen que ser zonas máis ricas e máis prósperas. Isto é, por unha banda, pois, labor do Goberno, que ten unha legislación e que temos que ser quen de aplicala e de conseguir realmente, o mesmo que ás veces digo dos eólicos, temos que pasar dese momento onde non queremos un eólico, unha mina ao lado, a reclamar que exista un recurso natural que se pode aproveitar preto dos nosos fogares, porque esa poboación en concreto vai ser máis rica. E tamén unha labor fundamental das empresas promotoras, que teñen que ser capaces non solamente de facer as cousas ben dende o punto de vista da sostenibilidade ambiental e social, senón de explicar adecuadamente os proxectos, de explicar como vai incidir, por suposto, nas cifras de emprego que van a existir nesas contornas, pero tamén con medidas reais que afecten dende o punto de vista educativo e dende o punto de vista social as persoas, os veciños, non, deses municipios. Boa tarde, conselleira. Visto o peso que ten o documento, ou a urxencia que existe hoxe en Europa, na industria, na economía, quería saber se, á luz das conclusións, estamos quizáis máis preto de ver unha luz verde en proxectos mineiros como o da mina de Turo. Graciñas. Bueno, eu creo que a luz verde ou non ten nada que ver coas conclusións deste informe. Os proxectos tramítanse todos escrupulosamente dende o punto de vista ambiental e industrial e, polo tanto, o que ten que ver, si, este informe é que a Administración debe ser proactiva, como dicía antes, en promover eses permisos, eses concursos de permisos de investigación para facilitar que se poida, por parte dos promotores privados, iniciar as futuras explotacións, pero como vostedes saben, primeiro haberá un permiso de investigación, se resulta un mineral haberá un permiso, unha concesión de explotación, pero isto non quere dicir que automáticamente a mina poida ser explotada. A partir de aí hai que facer toda a tramitación ambiental do proxecto como calquera proxecto industrial. Polo tanto, o valor ou a relevancia deste informe é coñecer que, de algún xeito, existe esta riqueza mineral e, polo tanto, hai que incentivar que se poidan dar estas concesións mineiras. A partir de aquí, por suposto, cada proxecto se ten que tramitar. Haberá proxectos que se sean viables, outros que non, pero coa tramitación ordinaria que hai que seguir de acordo coa legislación ambiental. Pues muchas gracias. Bos días, presidente. Eu tiña dúas cuestións. A primeira era preguntarlle acerca dunha valoración sobre a renuncia do fiscal xeral do Estado, saber se vostede considera que tivo un xuízo xusto. E, por outra banda, quería preguntarlle sobre a folga que está prevista para esta semana en Sanidade, se sería un fracaso por parte da Consellería do seu Goberno non lograr desactivala. Gracias. Sí, a primeira, eu creo que o fiscal será a renuncia, non lle queda máis remedio. Ten unha condena que o inhabilita e, polo tanto, renuncia despois dun xuizo e unha sentencia condenatoria. Outra cousa sería que o tivera feito cando foi imputación, mesmo cando se sentou no banquillo, pero renuncia unha vez que hai unha condena. Polo tanto, na miña opinión, eso lle resta moitísimo mérito, se que ten algún,
a esta decisión. Respecto á sentencia, mire, escoitei valoracións políticas moi irresponsables e é tan fácil entender a súa responsabilidade como simplemente facer un exercicio que consistiría en que todas estas persoas que están falando de golpismo judicial, de suíces facendo sentencias absolutamente políticas, si a sentencia tuvera sido absolutoria, incluso por unha maioría máis asustada da que foi a sentencia condenatoria, se estarían dicindo o mesmo e se estarían falando o que están falando dos suíces e da sentencia respecto a que ainda non a coñecemos ni sequera na súa integridade. Por lo tanto, eu non vou facer iso e non vou entrar a... Teño escoitado moitas veces, unha sentencia non che gusta o que tens que facer é recurrila, pero entrar a saco, entrar en descalificacións absolutamente persoais, valoración políticas, as mesmas persoas que non farían nada deso e lles parecería perfecto se a sentencia dixera o que lles gustan, creo que quen se califica son eles mesmos. E cando isto o está facendo todo un goberno lanzando a mensaxe de que non se pode confiar en absoluto na xustiza simplemente porque, na súa opinión persoal, os xuíces non dixeron o que eles querían que tiñan que decir, me parece algo peligrosísimo que está bordeando moi peligrosamente se que non as traspasouse as reglas da democracia e da separación de poderes. Respecto á segunda pregunta, a Xunta de Galicia está facendo todo o posible, vostedes coñecen as negociacións, mesmo a retirada de propostas que había dende a Xunta para, por suposto, intentar chegar a un acordo dende a nosa responsabilidade. Temos anunciado as previsións que hai respecto á falta de médicos, respecto á necesidade de facer modificacións para seguir garantindo unha sanidade, neste caso unha sanidade primaria da máxima calidade. Posto o que non imos facer é quedarnos cruzados de brazos. Facemos as nosas propostas, as queremos que hai que facer, demandamos que o Goberno Central faga o mesmo, que non o está facendo, tamén lle tocaría facer cosas e non está facendo, e, por suposto, negociamos o noso obxectivo, porque eso, lóxicamente, suporía que se resentira, siquera durante eses días, e probablemente máis, a atención aos doentes, a atención aos pacientes, que é o máis importante. A nosa intención é que non haxa esa folga. Fracaso non porque se produci, oiga, ao final, isto é unha decisión, por así decirlo, de dúas partes. Eu non me quedaría tranquilo e pensaría que estaríamos fracasando, primeiro, se non fixéramos todo o posible para tallar este problema, máis alá da convocatoria de folga, segundo, non facer todo o posible para que esta folga non se produza. A partir de aí, se inda así unha parte ou todos, ou o que sexa, porque hai varias facetas aquí, deciden mantela, eu o lamentaría, pero lógicamente está no seu dereito. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A semana pasada pechou en Ence Pontevedra con 2 xornadas de folga, cun seguimento do 100% segundo os sindicatos, ca polémica pola negociación do ERE, xa que a planta galega exixe a Madrid unha negociación propia para o Lourizán. Vista a situación actual, cree que axeitada a aposta polo eucalipto que se está a facer en Galicia nun momento de crise no sector pasteiro madeireiro? E, por outra banda, o sábado tivo lugar en Santiago un acto no que participaron, entre outras, Paula Prado, Fabiola García, para reclamar ao Goberno de España un reforzo das xentes nas actuais plantillas policiais para dotar de máis protección ás víctimas da violencia machista. Xusto mañán é 25 de novembro, data que chega nun momento de polémica polos erros nas pulseiras antimontrato. A pregunta, hai aberto algún diálogo entre a Xunta e o Goberno Central para atender estas solicitudes e dar maior cobertura ás víctimas de violencia? Grazas. Sí, a primeira pregunta. Bueno, os mesmos que se opoñen a calquera, xa non a que medre, non medrou, saben, como vostedes saben, prorrogamos a moratoria con unha serie de condicións, pero os que se opoñen totalmente á existencia de eucalipto en Galicia son os mesmos que están pedindo dende hai moito tempo, suelen coincidir bastante, pois que peche a fábrica de Ence, polo tanto tamén que se vexan afectados directamente non só os postos da fábrica, que non están en cuestión, sino as das moitas industrias auxiliares que deso dependen. Por lo tanto, supoño que eles sí que verán unha relación directa e estarían encantados das dúas cousas. Primeiro, que non poidera haber un solo exemplar desta especie arbórea en Galicia e, ao mesmo tempo, que pecharan as fábricas sin importarles en absoluto
o que pasaría coas persoas, as familias que delas dependen. Por tanto, como non somos un goberno responsable, primeiro, arbitramos, creo que co consenso maioritario dos afectados, unha moratoria de eucalipto coas condicións que vostedes coñecen e faremos o que este na nosa man, ao final son procesos privados, para intentar non só que esta industria, sino que todas se cumplen as normativas medioambientais, se manteñan en Galicia. Hai xente que, como di que non a todo, di que non a que ASA ni siquiera ha regulado e con moratoria máis eucaliptos e, por suposto, dalles exactamente igual, ás veces parece que buscan que canto menos industria e menos postos de traballo, mellor. E solen ser, non coinciden exactamente, pero sí que coinciden nunha parte importante facendo as dúas cousas. Respecto á segunda pregunta, temos advertido o Biogen, que é unha competencia das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, está recibindo un apoio moi importante en Galicia coa intervención dos membros da Unidade de Policía Adscrita, que leva perdendo efectivos dende hai tempo e está ahora mesmo en números preocupantes. Saben vostedes que intentamos, logo dunha manifestación de motu propio, por propia iniciativa, do ministro do Interior, dicindo que iba a enviar varias decenas de asentes para reforzar a unidade, por suposto non foi verdade, non era certo, el foi quen dixo e nunca explicou por que o dixo non sendo certo ou por que sendo certo cando dixo, despois non o cumpliu, pero a realidade é que seguimos perdendo efectivos e estes efectivos, nunha parte importante, se estaban adicando a reforzar os labores da Policía Nacional, basicamente, nas tareas de Biogen. Por lo tanto, que estamos dicindo que se seguimos perdendo efectivos, eses labores non se poden facer, polo menos, coa mesma eficacia por unha cuestión obvia que as persoas que teñen que facer ese labor cada vez son menos. Por lo tanto, estamos facendo un aviso serio e o que queremos é seguir facendo ese labor e máis e por eso estamos, hai tempo, intentando falar co Ministerio do Interior para que se engadan, como se fixeron noutras ocasións, máis efectivos a Unidade de Policía Adscrita, a coñecida como Policía Autonómica. Non será por non telo intentado, non será por non seguir as reglas de discreción que se nos pediron para conseguir este objetivo por parte do Ministerio do Interior, pero a día de hoxe o resultado que coñecen é que siguen disminuindo os efectivos e que cada vez se poñen máis en perigo tarefas fundamentais que están realizando. Presidente, quería pedirlle unha valoración sobre dos cuestións. A primeira é estas acusacións que lanzou onte o PSDG sobre que están vostedes blanqueando a violencia machista, que lle parece, e a outra é o problema que teñen os ministerios de Traballo e Educación que pone en perigo o reforzo en formación de idiomas en Galicia. Gracias. Sí. Mire, eu lamento que en cuestións tan fundamentais como a violencia machista non podamos, outro día había unha declaración, mostrar consensos á sociedade nun tema fundamental. Me verá moi pouco discutir sobre isto, intentar buscar consensos, incluso a veces renunciando a postulados ou a denuncias que son xustas. Por tanto, eu pediría que os partidos de oposición fagan o mesmo e que non aproveiten para decir este tipo de cousas e mandar este tipo de mensaxes, primeiro que non son certas e segundo que en vísperas dun día tan importante como mañán son especialmente inoportunos. Respecto á segunda cuestión, outro lío que se crea entre as dúas partes dun goberno central cada vez máis enfrentado. O programa de auxiliares de conversa, que leva sendo un éxito en Galicia durante 15 anos, cada vez con máis aceptación, con máis demanda por parte do alumnado, dos docentes, das AMPAs, que levou a que teñamos ese dato, que creo que é moi satisfactorio, de ter un mellor nivel de inglés no ámbito educativo de toda España, débese en gran parte a este programa de éxito no que pusemos moitos esforzos tamén económicos para seguir estabilizándolo, que veñan cada vez máis auxiliares de conversa, de máis linguas. Todo iso, agora, de repente, nos encontramos con que unha parte do goberno, que claramente non fala coa outra, pois pon unha serie de regras, se dirixe a nós, o Ministerio de Educación non sabe moi ben que decirnos, cando estamos falando de dous ministerios, en teoría, do mesmo goberno, e nós estamos intentando que se arregle esta cuestión canto antes. Témonos dirixido ao Ministerio de Educación, que foi con quen sempre tivemos as relacións para manter este programa de auxiliares de converso, relacións fructíferas, dicindo que está pasando, que se arreglen entre eles e que non poñan en perigo este programa. Espero que, polo menos en isto, se sean capaces de falar e darnos unha solución a un problema que nós non temos creado.
tarde, presidente. Retomando o tema do eucalipto, a miña pregunta vai. A semana pasada houve un erro do PP a hora de tramitar unha serie de propostas da Xunta para flexibilizar a moratoria do eucalipto. Ao día seguinte o conselleiro de Facenda dixo que, que a súa intención era intentar levar adiante estas propostas que estudiarían a vía. Como facer entón a pregunta é se xa saben máis ou menos que vía utilizar para esa flexibilización do eucalipto. Gracias. Sí, bueno, o primeiro, dixémolo, sí, foi un erro. Ás veces cométense e errar é propio de seres humanos e foi un erro que a mí non me gustaría que se tivera producido e que lóxicamente demanda unha solución, pero é certo que as reglas de tramitación de enmendas son as que son e nós tamén temos que respetalas e como me pareció unha modificación a caída oportuna que veo ademais de recoller demandas do sector, veremos a fórmula de poder introducila. A mí me gustaría que, canto antes, pero dentro duns cauces. O que imos facer é saltarnos os procedementos e a normativa para enmendar este erro. Por lo tanto, en canto poidamos será. Se me pregunto ahora mesmo se temos a fórmula xa definida, non, ou polo menos se hai, a mí non me foi transmitida. Insisto, non é tan sinxelo. Algúns dirían que non hai nun problema, que arreglarán. Eu digo que hai que seguir unhas normas e, por lo tanto, para seguir esas normas hai que darlle voltas a como podemos facer, insisto, para introducir unha modificación que a mí me parece oportuna. Non renunciamos a introducila, lamento sinceramente, sobre todo polas consecuencias que este erro se tivera producido. Boa tarde. Retomando un dos temas do Consello, vostede falou da introducción da inteligencia artificial en todas as áreas diagnósticas. Creo que falou, queríalle pedir se pode aclarar algo máis sobre este tema e, sobre todo, en concreto, sobre como se vai informar o paciente do uso destas tecnoloxías como complemento. E, por outra banda, querolle preguntar, falou xa das folgas que están convocadas esta semana en Sanidade, están convocadas 2 novas xornadas tamén en Educación para decembro, serían 5 en total nun trimestre. Por que considera a Xunta que hai tanto malestar en sectores que son básicos, esenciais, como a sanidade e a educación, e está preocupada por este motivo? Gracias. Sí, respecto á primeira, mire, xa as fórmulas de comunicación ao paciente estamos falando en moitos casos de procedementos internos. Creo que neste momento non pode caer ninguna dúbida de que a inteligencia artificial en moitos campos, pero en medicina tamén, o teñen dito infinidade de profesionais, de feito, lles decía na miña intervención, xa se están aplicando e melloran a capacidade de diagnóstico. Nunca van sustituir as persoas, e moito máis en medicina, pero axudan, e axudan, nalgúns casos, inmensamente. Moitos aparellos de última tecnoloxía, de ultimísima tecnoloxía, están baseados en gran parte aparellos sanitarios, tamén de diagnóstico, na inteligencia artificial. Por tanto, temos claro que hai que introducirla e se en algún momento o paciente debe ser informado de que se está facendo, pois tamén, afortunadamente, está bastante regulado dende o punto de vista xurídico todo o que ten que ver coa utilización da inteligencia artificial e por iso non vai haber fallo. Pero, vamos, renunciar a todas as posibilidades que a inteligencia artificial nos dá tamén en materia sanitaria, creo que non tería ningún sentido facelo. Respecto á segunda pregunta, bueno, xa dixen que remataba a resposta á pregunta anterior dicindo que se ao final estas folgas se produciran, creo que non sería bo. Na nosa man está facer todo o posible como Goberno para que non se produzan, lóxicamente, de acordo a unhos principios de actuación e as posibilidades reais. Comprometerse a aquilo que non é posible non tería ningún sentido. É certo que algunhas en épocas pasadas hubo convocatorias ou amagos de convocatorias de folga que finalmente non tiveron lugar. Creo que aí hubo unha capacidade negociadora polas dúas partes e creo que un bo resultado que evitar unha folga. Unha folga nunca pode ser unha boa conclusión nun proceso de negociación. Dito isto, bueno, eu volvo a repetir, outro día me trasladaban que, non sei, o do Consello Económico e Social, o representante dun sindicato, estémonos referido moitas veces a ese sindicato, dixo ali públicamente, insisto, según me trasladaron, supoño que haberá actas, que o conflito, promover o conflito e promoverlo de xeito permanente, ele estaba convencido, e falaba en nome do seu sindicato, que é a mellor maneira para intentar conseguir obxectivos. Promover o conflito como ferramenta de traballo, casi que exclusiva. Por lo tanto, creo que eso resposta a parte da súa pregunta. Moi ben, moitas gracias.
Agua sana.